As 86.000 análises realizadas polo Intezmar o ano pasado permitiron poñer no mercado máis de 250.000 toneladas de moluscos bivalvos. Mantivo e ampliou o alcance da súa acreditación, incluída a detención e cuantificación de norovirus mediante PCR en ostra e mexillón. O Consello da Xunta analizou un informe sobre a actividade desenvolvida polo Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño de Galicia durante o exercicio 2019, que recolle as principais cifras do seu labor de control tanto de calidade do medio mariño como das zonas de producción de moluscos bivalvos, co obxectivo, entre outros, de garantir que todo o produto que chega ao consumidor polas canles legais de comercialización é apto para o consumo. O centro dependente da Consellería do Mar realizou no marco deste traballo preto de 86.000 análises durante o ano pasado, que permitiron poñer no mercado máis de 250.000 toneladas de moluscos bivalvos e emitiu máis de 7.000 resolucións e informes de seguridade alimentaria. Entre as competencias deste organismo autonómico está velar pola seguridade alimentaria da poboación, pero tamén pola sanidade animal, así como a observación do océano, a seguridade marítima e a loita contra a contaminación. Por iso, entre esas preto de 86.000 análises realizadas a partir das mostras recollidas diariamente en distintos puntos do litoral de Galicia, inclúense case 39.000 de nutrientes, alrededor de 12.000 de biotoxinas, máis de 14.000 de fitoplancto, unhas 8.000 de patoloxías e case 2.500 de microbioloxía.